dame igual. Non me digas máis, non me digas máis, non me digas máis o que está ben, o que está mal. Respiro e miro e penso no sol que está a chegar, penso no sol que está a chegar. Se chove que chova, se chove que chova, se chove que chova, se escampará e secará. Soportar todo o que hai. Respiro e miro e penso no sol que está a chegar, penso no sol que está a chegar, penso no sol que está a chegar, que está a chegar. Que chova. Se chove que chova. Germán Prieto, benvido, moi boas noites. Boas noites. Un placer terte aquí. Vámonos dar a mal. Alegro-me moito de terte e de que nos fales un chisquiño deste salto al vacío. Eu non sei se fai referencia, bueno, esta nova etapa na tua vida, que hai no disco, que hai en Salto al Vacío? Bueno, porque aí sí que hai mezcla tamén digamos, de músicas diferentes. Sí, un disco bastante heterogéneo. A verdade é que levaba uns cantos anos pensando en cantar por fin as miñas propias cancións. Porque ata agora, bueno, facía a canción, porque cantaba outro, perdí un pouco o control, o proceso creativo, pero desta vez, si que non, saltei, pero metíme de cabeza. Hai que hai pop, rock, indie, hai de todo. Sí, hai un temas como este, que é así un pouco blues e country, que fai referencia ao reformeiro galego. Moi bonito, sí. Bueno, diría que en general un disco pop rock. Aí estaba, tivo moito que ver Manu Rey, que é o batería de Heredeiros da Cruz, non? Sí, Manu Rey, que aparte é un grandísimo batería, dos mellores, vamos. Pois neste caso, fixo a labor tamén de técnico de son, gravamos o disco no seu estudio, tamén forma parte da miña banda en directo para a presentación desta xira, xunto con Pablo Aranxo baixo e Nacho Pérez os teclados. E vou mandaros un abrazo a Javi Maneiro, que aí está xa na recta final de recuperación, fantástico. Javi, bicos grandes. Bueno, e aparte de músico, tamén eres abogado, é difícil compaxinar e pasar da parte máis seria. Bueno, vou compaginando, estou acostumbrado ás dúas actividades, hai bastantes anos. Era músico antes que abogado, que chame algo despois. Teño unha agente de juicios concertos, por aí vai todo meticuloso, e a forma de levar isto. Pois alegrome infinito que estiveras hoxe aquí presentando unha desas cancións incluídas nese Salto al Vacío. Benvido. Gracias por estar aquí. Aquí está, Germán Prieto. Moi boas noites.